Que tal, como están? Benvidos a un novo Preguntoiro. Iniciamos a nosa semana de entrevistas cos nosos representantes políticos e, como sempre, o primeiro en visitarnos é o voceiro do BNG, acompáñanos Rubén Cela. Rubén, benvido, moi boas. Moi boas. E Rubén, hoxe quero comezar por preguntarlle por un tema que se está a converter en moi mediático, porque hai medios nacionais moi interesados neste asunto. Trátase desa reclamación por parte do Concello de dúas estatuas, obra do mestre Mateo, que están en poder da familia Franco, pero que serían de propiedade municipal, pertencerían ao patrimonio de Santiago. Hai esa reclamación por parte do goberno local, máis ou menos dende a oposición pois tamén están facendo forza. Que significa para Santiago recuperar estas pezas agora que tamén está pois de moda, por dicilo así de alguma maneira, todas as reclamacións á familia Franco, non? Para a nosa cidade, que significa este feito? Bueno, creo que significa moito, non? Porque hai que lembrar que esas dúas estatuas son obra do mestre Mateo e que formaban parte dun conxunto, dun todo, co Pórtico da Gloria, non? Eu creo que todo o mundo coincide, non fai falta ser experto en historia do arte para saber que o Pórtico da Gloria non é só unha das grandes obras desde unha perspectiva escultórica, patrimonial, incluso histórica de Santiago de Galiza, sino que é un gran patrimonio do conxunto da humanidade, non? Por lo tanto, que non ten ningún sentido é que parte dese patrimonio forme parte dunha colección privada, de ninguna, pero que se a maiores é dunha colección privada que é propiedade pois, dos descendentes da familia do ditador Francisco Franco e sabemos como foi o proceso para que esas estatuas acabaran esas esculturas pois, nesa propiedade, pois creo que non é de recibo pois, en unha democracia. Non? Nese sentido, o Bloque Nacionalista Galego, que xa plantexou hai meses, precisamente accións para poder recuperar para o seu lexítimo dono, que neste caso é o Concello de Santiago, esas esculturas, e a partir de aí, pois, eu creo que hai un debate aberto no que o Bloque Nacionalista Galego pois, tamén está xogando un papel importante, que eu creo que non é menor, non? E é que no ano 2017 non é moi lóxico que sigan sendo titularidade da familia Franco toda unha serie de bens, este é un caso, as estatuas, o Pazo de Meirás é outro, pois que sabemos que non foron doazóns reais, sino que foron doazóns no marco dunha ditadura e non precisamente voluntarias. Non? Por lo tanto, eu creo que neste caso concreto é moi importante polo valor histórico, patrimonial, cultural que teñen esas estatuas, e nós o que agardamos é que non deixen de estar agora que están nunha exposición pública, que están aquí en Santiago, exactamente, baixo custodia pública e demais, pois que non volvan a mans privadas. Non? Dicía eu antes iso de que a oposición pois máis ou menos está a facer forza con respecto a esta reclamación e concretamente, xa o dicía vostede, dende o BNG xa levaron a cabo diversas accións, chamaron a atención sobre que esas estatuas deberían de ser devoltas ao Concello, á súa propiedade. Non sei eu se hai algunha especie de malestar, por dicilo así, no BNG, porque xusto coincidiu un pouco a súa visibilidade ou ese acto que vostedes fixeron para reclamar esas estatuas cunha proposta que presentaba o goberno que vai levar o pleno para reclamar esas dúas pezas do mestre Mateo. Non sei que pasou aí, que nos diría vostede? Habría que preguntarlle a outra parte. Non? En calquera caso, creo que neste tipo de cuestións o importante non é a paternidade, a maternidade, sino que as cousas vayan cara adiante, non? O certo é que o BNG isto plantexou xa hai bastantes meses. No seu día nos plantexamos na Xunta de Portavoces ante a petición pois, tamén dos organizadores da exposición que foi o Museo do Prado, poder retrasar un pouco esa petición ata que as estatuas estiveran en Galiza e baixo custodia pública, porque podía ser que si se armaba moito revuelo, pois que a propia familia Franco dixera, mira, pois non cedo as estatuas, volvedas pa aquí, e despois era todo máis complicado, non? E, por tanto, bueno, nos cumplimos con esa parte, esperamos a que a rematar esa exposición no Museo do Prado, que, por certo, está nominada pois, para uns premios moi importantes a niveis cultural de eventos expositivos deste tipo. Están agora aquí no entorno do Pazo de Xelmírez no que é a visita ao Museo da Catedral, e entendíamos que era o momento, non? E ademais o momento onde está habendo un debate público que vai máis alá
do que son estas dúas estatuas de Isaac e de Abraham, sino que estamos falando da totalidade dos bens e de como foron doados e demais, non? Por lo tanto, creo que era un momento propicio, creo que un debate necesario, e despois, bueno, pues te atopas con cousas un pouco psicodélicas, non? Que nunha televisión estatal, pues a Fundación Francisco Franco pida a ilegalización do bloque, pues non deixa de ser un pouco rocambolesco e mostra de un pouco como están as cousas, non? En ningún país normalizado unha fundación dese tipo sería legal, non? A ninguén se ocurre que en Alemania pudera haber unha fundación Adolf Hitler ou en Italia Francisco Mussolini que se dedicaran a facer apoloxía, eso non ten sentido. E que aínda por riba se permitan non só xestionar as visitas a un ben de interese cultural, sino incluso pedir a ilegalización do Partido Democrático, pois é unha cousa un pouco disparatada, non? En calquera caso, nós vamos a seguir na liña que tiñamos, que reclamar que esas estatuas volvan ao seu legítimo dono, que está perfectamente contrastado. O Concello de Santiago pagou 60.000 das antigas pesetas hai moitos anos para adquirir a súa titularidade. Quen as vendeu puxo como condición que non podían sair do termo municipal de Santiago, e é evidente que toda esa cadea pois, rompeu, e é evidente que, máis alá do Concello de Santiago, a obra do Mestre Mateo é patrimonio do conxunto do pobo galego e do conxunto da humanidade. Bueno, de feito, o alcalde hai uns días ensinábanos aos medios de comunicación unha copia, neste caso, desa escritura, non? Desa venda das estatuas ao Concello de Santiago, onde aparecen todas esas cláusulas e onde está recollida toda a documentación, así que iso tamén unha ferramenta importantísima a hora da reclamación. Xurídicamente está claro. E non hai ningún papel que si confirme que foron doadas oficialmente á familia Franco. Así que deixamos aquí xa o asunto destas estatuas do Mestre Mateo, imos seguir avanzando en outras cuestións que teñen que ver coa cidade. Vostedes dende o BNG hai uns días tamén nos falaban da oficina de rehabilitación, que quedou, podemos decir, prácticamente desmantelada cando o goberno local despediu a 4 dos 5 traballadores, co cal está funcionando, pero moi lenta ou moi escasamente. Vostedes piden neste próximo pleno explicacións cales son os plans do goberno con respecto ás políticas de rehabilitación. Por que lle dan esa importancia? Cal é a importancia que ten a rehabilitación nunha cidade como a Santiago? Pois ten moitísima, non? As políticas de rehabilitación teñen varios vectores que son importantes, non? Por unha parte, nunha cidade que é patrimonio da humanidade, pois evidentemente recuperar para o conxunto da cidadanía espacios que están moi deteriorados e, por lo tanto, as políticas de rehabilitación valen para pôr en valor pois, un conxunto patrimonial, como pode ser a zona histórica de Santiago de Compostela. En segundo lugar, eu creo que son un papel tamén moi importante en dotar de vida as zonas históricas, que son vivendas moitas veces que non están adaptadas os estándares de calidad de vida que temos hoxe en día, e que se non hai unha política de rehabilitación, pues, todo o mundo quere unha casa con calefacción, todo o mundo quere unha casa pues, con a máxima luz posible, cas mínimas barreiras, etc. etc. Pues, tampouco gañas poboación. E en terceiro lugar, incluso ten unha vertente que non é menor desde unha perspectiva de creación de postos de traballo económica, non? Un dos sectores que, sin lugar a dúbidas, en Santiago e en Galiza, pois máis se resentiu con esta crise económica, evidentemente, o da construción, non? Entón, calquera que dé un paseo por Santiago, pois pode comprobar que prácticamente non hai vivenda nova, non? E, por lo tanto, pois, é un nicho de mercado o que ten que ver pois, coa rehabilitación, que neste momento en termos económicos e de creación de postos de traballo tampouco é menor, non? Entón, eu creo que en Santiago é moi importante. Creo que o Concello non o fixo ben co desmantelamento desa oficina técnica de rehabilitación municipal, como ti ben decías, pois é unha oficina que viña traballando desde hai 30 anos e con moitos éxitos para a cidade. Ao final, pois na práctica, desmantelouse, agora hai unha xefatura de servicio, pero que non hai o servicio, e eu creo que o Concello pois, debería prestar moitísima máis atención a iso, e incluso instrumentos nos que participa o Concello, como pode ser o Consorcio de Santiago, creo que deberían ter unha maior fixación, unha maior preocupación polas políticas de rehabilitación, tanto de vivenda privada como de espazos públicos. Non? Eu creo que eso no caso do Consorcio nos últimos anos se perdeu moitísimo. Non? Ti miras a memoria de actuacións do Consorcio de Santiago
e o 90% das actuacións son en bens da Iglesia Católica. Eu non digo que non haxa que actuar na rehabilitación de conventos, de retablos, de outro tipo de cuestións que forman parte do noso patrimonio histórico, cultural e, por suposto, que hai que preservar, non? Pero o que digo é que noutras etapas o Consorcio xogou un papel moi importante na rehabilitación de rúas, de prazas, de espacios comuns da zona histórica e despois, sobre o orzamento total, actualmente o que gasta o Consorcio en axudas á rehabilitación de particulares é ridículo a respecto do orzamento total do Consorcio, cando eu creo que debería ser unha das súas prioridades, non? Vostedes, polo tanto, defenden que haxa un novo enfoque ou que se reorganice de alguna maneira o Consorcio? Sí, sobre todo no que ten que ver cas prioridades, non? Mira, o Consorcio, para empezar, o Consorcio é fundamental para Santiago, quer dicir, hoxe Santiago non sería concebible tal e como o coñecemos, sin a impronta do Consorcio. E iso hai moita xente que non o sabe, non? Entre outras cousas, porque o Consorcio non se presenta ás eleccións e hai moitas veces que as actuacións do Consorcio quedan moi fagocitadas polo Concello, pola Xunta ou incluso polo Estado, non? Pero o que é certo é que damos un paseo por Santiago e hai moitísimas cousas que non serían posibles sen o Consorcio, desde o auditorio, desde o Palacio de Congresos, desde o multiusos Fontes do Sar, desde todo o usado cando vamos camiñando pola zona histórica, os Fogos do Apóstol ou Cine Europa. O sea, son moitísimas cousas que ao final financia o Consorcio. Por lo tanto, o Consorcio xoga un papel absolutamente clave no desenvolvemento de Santiago, non? No pasado, hai 10, 15 anos, pois o Consorcio xogou un papel moi importante en dotar a Santiago, incluso máis alá dese tempo, das infraestructuras básicas que non tiña, e como capital de Galiza era lógico que tiña. Non tiñas un auditorio, non tiñas un palacio para a celebración de congresos, de convencións mínimamente digno, non tiñas unha instalación deportiva potente. Entón, todo iso foi facendo o Consorcio. Unha vez que esa fase xa rematou, porque Santiago hoxe, home, todo é mellorável, non? Pero o que son os grandes equipamentos, en xeral, xa están feitos. Pode faltar algunha cousa, pero o grosso está feito. Onde creo eu que se debería centrar o traballo do Consorcio? Pois fundamentalmente en gañar poboación para a zona histórica. E como se gaña poboación? Bueno, pues se gaña poboación con esas políticas de rehabilitación, con políticas que permitan abaratar o precio da vivenda, con mellores servicios, porque claro, hoxe todo o mundo quere vivir porque fai falta pois nunha casa con acceso a internet, todo o mundo quere ter gastidade, todo o mundo quere ter... Entonces, é aí onde pode intervir o Consorcio e onde pode xogar un papel moi relevante e onde eu creo que na escala de prioridades e de gasto orzamentario pois non está focalizado. Eu creo que sí que fai falta unha reorientación nese sentido. É certo, por ser honesto e por responder un pouco á realidade, que o Consorcio foi diminuindo o seu orzamento paulatinamente nos últimos anos de xeito bastante considerable, non? E o problema é que hai unha serie de gastos fixos que non se alteran e, por exemplo, o Consorcio soporta a Real Filarmonía, que para Santiago é un auténtico luxo e un privilexio poder albergar unha filarmonía como a que temos, non? Pero claro, iso consume unha parte, por exemplo, moi importante do orzamento. Entón, se baixa o orzamento cada ano, pero os costes fixos de personal, de estrutura, a Real Filarmonía, etc., eso permanece invariable, ao final o que tes é menos orzamento pois para este tipo de cousas, non? Para rehabilitar casas, plazas e tal, que eu creo que é o realmente importante. Bueno, pois falábamos de rehabilitación, vou seguir falando de obras ou de melloras neste caso. Imos falar dos vados. Como recordarán moita da xente que nos estea a ver, o goberno local decidira que foran os veciños, os propietarios dos garaxes, os que arranxaran as beirarrúas ao seu paso polos seus portais. Agora a xustiza ven de sacarlle a razón, de darlle a razón aos veciños, eles non son os que teñen que costear esas obras, eses arranxos, e dende a oposición pois sempre foron reacios a esa decisión do goberno local. Como reciben agora ou que lectura podemos facer desa decisión xudicial? Bueno, nós non é que fóramos reacios, é que éramos radicalmente contrarios a esa decisión. Eu creo que foi unha torpeza, foi unha metedura de pata de Compostela Aberta. É certo que rectificaron, tarde e mal, pero rectificaron, e benvida a rectificación, e ora o que fai a xustiza ordinaria é darnos a razón, non? Quer dizer, o que plantexaba Compostela Aberta desde o meu punto de vista era disparatado, non?
É certo que había unha ordenanza desde o ano 98 que permitía que o Concello lle mandase ás comunidades de propietarios o arranxo das beirarrúas que están no frente dos vados, si pode demostrar o Concello como un uso individuo por parte desa comunidade de propietarios, pero que fixo o Concello de Santiago, desde unha perspectiva claramente recaudatoria, era intentar imputarlle a todas as comunidades de veciños o arranxo das beirarrúas, non? Entonces, eso desde o meu punto de vista era un disparate. Por que? En primeiro lugar, porque era penalizar doblemente os veciños. Os veciños xa pagan os seus impostos e cos seus impostos xa están pagando o feito de facer rúas e beirarrúas e o seu mantemento. Por lo tanto, se lle penalizas volvendo a ter que pagar, está pagando doblemente por un mesmo servicio. Segundo, oiga, porque usted terá que demostrar que houve un uso indebido, non? E como é imputable a esa comunidade de veciños. Eu poñoche un exemplo. Eu vivo nunha rúa, na beirarrúa de enfrente hai un banco, e todos os luns hai un camión destes acorazados que vai a pola recaudación que se sube na beirarrúa do lado da dereita. É lóxico que os veciños teñan que acabar pagando ese destrozo, ou dun supermercado, ou do que sexa. Pois non parece moi razonable. É razonable que, porque as obras non sempre son iguais, que un veciño pois, de Alfredo Brañas que se fixo con pizarra que rompe moito máis fácil, teña a mesma responsabilidade no estadio que un dunha obra ben feita. Bueno, pues, é todo moi discutible, non? En calquera caso, o que estaba facendo o Concello é a carga da proba imputarlle os veciños, e iso non pode ser. Quer dicir, ti non tens que ter unha presunción de culpabilidade, ao revés. O Concello que terá que dicir é, bueno, pois eu teño probas manifestas de que nesta comunidade de veciños pois, está actuando mal con respecto ao mobiliario público, a beirarrúa ou o que sexa, e, por tanto, pido unha indemnización e tal. Ahora, con carácter xeral, sancionar a todos os veciños que diante do seu vado o que pase, pois, teñen que pagar eles, pois era cando menos discutible, e ahora a Xustiza pois, o que acaba de corroborar é que é un disparate, que eso non se pode facer, e o problema é pois, a xente que quedou no limbo, non? A xente que sancionaron, pero que esta resolución judicial é posterior, ou a xente que non recurriu á Xustiza, porque todos sabemos que a Xustiza é lenta, cara, e demais, non? E nos isto, pois, levamos moitos meses advertindo que pasaría e acabou pasando, non? Bueno, pois co tema dos vados sí que xa imos rematar por hoxe, Rubén, como sempre agradecerlle que estivera con nós e deixamos outros temas para a próxima visita. Graciñas. Moitísimas grazas a vos. E a vostedes tamén graciñas por acompañarnos. Volvemos mañá con máis entrevistas, como sempre, aquí no Preguntoiro.